En setembro de 2008 publícase a orde ministerial que fixa a franxa de seguridade para Abrilat. A imposición desta franxa que hipoteca o futuro da zona e limita o libre uso de terras e bens foi o detonante dunha loita veciñal que aínda continúa. Aquí podemos observar a franxa cercana, con unha superficie de 400 hectáreas, afecta a 105 viviendas, varias empresas e milleiros de fincas. Esta é a zona que ocupa a base militar de Abrilat. Esta zona está vallada e rodeada de cámaras de seguridade. E aquí fora desa valla o campo de tiro onde eles fan prácticas con munición real. Dentro da franxa cercana podemos observar o sombreado de cor verde, que corresponde co monte comunal de Salcedo, quedando este dentro da franxa de seguridade. Ahora podemos ver todo o que abrangue a franxa de seguridade lonxana, cunha superficie de 2.880 hectáreas equivaldía a uns 6.000 campos de fútbol. Afecta a máis de 10.000 vivendas de Pontevedra, Marín e Vilaboa. Veciños de Salcedo e de Vilaboa opóñense á ampliación da área de seguridade do cuartel de Abrilat, en Figueirido. Defensa estableceu un perímetro de seguridade de 300 metros ao redor da base militar, no que están afectadas casas, leiras e predios comunais. Case un centenar de casas das parroquias de Salcedo en Pontevedra, Postemirón, As Croas e Sabasáns en Vilaboa, perímetro de seguridade establecido recentemente polo Ministerio de Defensa pro acuartelamento de Abrilat. Os veciños destes lugares están indignados. A mí particularmente isto me parece un verdadeiro abuso total, porque xa colleron bastante, que colleron daquela, que non sei se o compraron, se o deron, se o regalaron, en fin, bueno, que colleron o que colleron e creo que lle chegaría ben o que teñen, sin necesidade ahora de aumentar máis, porque precisamente do que teñen non fan moito. Temos aquí as nosas casas e que non las levar. É o que temos. Cantos anos nós xa levamos aquí? Como isto xa non ten, van todo por aí abaixo, collen todo por aí, a ver, que traballo levamos nós a facer a casa? Como digo outro, temos as empeñadas, e nós temos sin pagar. Eles chegan aquí e querense facer logo baño de todo. Ademais das vivendas, nos 300 metros determinados como perímetro de seguridade tamén hai terreos comunais e predios. Segundo establece unha lei de 1978, calquera modificación nas propiedades incluídas nunha zona de seguridade militar necesitan un permiso do Ministerio de Defensa. E din que, efectivamente, que non se pode facer ninguna reforma ni nada, que hai que pedir permiso de defensa. Eu o único que digo que dentro da miña casa que non entra defensa, nin delantera, non entra nadie. No caso dos montes, pois, en este caso, pois, xa afecta a unhas minas de auga que eles se fixeron propietarios en algún momento delas e de os terreos. Non sei hasta que punto, pois, se podrán reforestar ou en ese momento, pois, coller a madeira que hai no monte. Os afectados piden que se reduza o perímetro de seguridade militar, tendo en conta a realidade da zona, na que os núcleos poboacionais están próximos ao cuartel. Que collan menos. Para que queren eles tanto? Tendo eles terreno para arriba como teño. Tendo os terrenos non escusan de vir acá a coller as casas. Todo iso porque collen por Salcedo, collen aí embaixo, collen isto todo, collen aí, por que? O Concello de Pontevedra envioulle unha carta de defensa para que se retracte da decisión de ampliar a faixa de seguridade de Abrilat, mentres que os veciños afectados non desbotan a acudir aos tribunais con este asunto. Despois de comprobar a orden que regula esta franja de seguridade, vemos que toda a actividade que se queira desarrollar nesa franja de seguridade que eles establecen, pois ten que estar supeditada a esa orden, está supeditada aos permisos que o Ministerio de Defensa concede para elo, non? Por iso os afectados xa comezaron a manter contactos para que o Ministerio de Defensa reduza ese perímetro de seguridade. As accións decididas polos veciños de Salcedo pro de seguridade de Abrilat serán escalonadas en todos os frontes. No xurídico presentarán un contencioso administrativo, na parte social contactarán cos afectados en Vilaboa e Marín e no político piden un apoio da Corporación de Pontevedra.
Finalmente, sairán á rúa en manifestación. Calquer queixa que observemos con respecto a este tema por parte dos militares que se metan coa xente vai a facer un efecto multiplicador de malestar nos afectados cuyas consecuencias van ser imprevisíveis. Pola súa parte, a Mancomunidade de Montes ofrece asesoramento xurídico de balde aos veciños. Consideran que os terreos cederanse para un centro de reclutamento que xa non existe. Unha desas cláusulas de la cesión que en época franquista se hizo de esta parcela y tendrá que poner en marcha el mecanismo para denunciar ese caso y solicitar la reversión, y vamos a seguirlo. O Congreso dos Deputados aprobou onte instar ao Goberno o inicio dun diálogo cos afectados pola ampliación da franxa de seguridade da Abrilat. Antes de coñecerse esta decisión, a plataforma veciñal mantivera unha reunión co alcalde pontevedrés. Os veciños de Salcedo afectados polo aumento do perímetro da seguridade da Abrilat queren que o Concello sexa máis claro sobre iso, aínda que desde o goberno local recordan que o que se pediu foi a anulación desta orde ministerial. Os afectados creen que minimizar as afeccións non é suficiente. Como se pode minimizar eso? Detrás das casas, facendo recodos. Iso é un absurdo. É dicir, aquí hai que aclararse e, en este caso, quen sexa o portavoz do partido concreto que se aclare. Non podemos andar por un lado a decir que estamos derogando e por outro lado decir, no, el mínimo efecto, el mínimo aí, pois eso hai que aclararlo. Este asunto chegou tamén ao Congreso dos Deputados, onde adoptouse o acordo de instar ao Goberno a que inicie unha vía de diálogo cos veciños co fin de manter os núcleos poboados ao marxe do perímetro de seguridade de Abrilat. Son veciños de Postemirón, en Vilaboa. Axudados por un GPS e estacas de madeira, sinalan as vivendas afectadas pola ampliación da zona de seguridade da base militar de Abrilat. Esta casa estaría a mitad dela dentro da zona de seguridade e a outra mitad fora. O Ministerio de Defensa ampliou en 300 metros a área de seguridade da base Xeneral Morillo. Iso implica que estes veciños terán que contar co Ministerio para obrar nas súas casas. Calquera obra ou calquera reforma que queiran facer teñen que comunicala ao Ministerio de Defensa supeditados ao permiso deles e incluso poden facer inspección desas obras. Os veciños parecelles exagerado o novo perímetro de seguridade, especialmente porque nesta zona están a máis dun kilómetro de Abrilat, pero afetalles pola proximidade dun monte comunal cedido polo Concello ao Exército no ano 68. Desde ese alambre de espiño contan 300 metros para aquí. Agora tratan de reverter esa afectación a través dun contencioso presentado contra o Ministerio de Defensa. Os veciños de Salcedo manifestáronse esta fin de semana para rexeitar a decisión do Ministerio de Defensa de ampliar ata os 300 metros a franxa de seguridade da Abrilat. Neste caso, colocaron pancartas nas súas propiedades para reclamar privacidade. Equipados con chalecos reflectores e pancartas co lema propiedade privada, concentráronse os veciños de Salcedo a primeira hora da mañá no lugar da Armada. A ampliación da área de seguridade de Abrilat afecta nesta parroquia a unhas 70 vivendas, polo que boa parte dos veciños da zona participaron na concentración. A implicación da sociedade e dos políticos para que Defensa dea marcha atrás na súa decisión. Porque aquí as propiedades, un dereito constitucional e un dereito que é a libertad, que nos están coaccionando a libertad para podernos mover polo monte. Tras a concentración, os veciños dividíronse por grupos ao longo da parroquia cartéis nos que reclaman a propiedade privada de leiras e casas. A marcha rematou a carón do campo de fútbol de Salcedo, onde colocaron unha gran pancarta en contra da área de seguridade. Agora están a preparar unha gran manifestación pro día 8 de decembro fronte a Abrilat, na que tamén participarán os afectados de Postemirón e Figueirido en Vilaboa. As obras que se están a realizar no contorno do cuartelamento que Abrilat ten en Vilaboa non deixan de provocar momentos de tensión. Pudemos comprobalo esta mesma mañá. Os veciños aseguran que os traballos están a levar a cabo en monte comunal e estánlles a ocasionar numerosos trastornos. Algúns veciños de Salcedo acudían novamente aos terreos nos que obras de acondicionamento que, segundo aseguran os militares, mellora o campo de instrucción do persoal. Unha vez alí no que para a veciñanza di que é monte comunal, comprobaron con indignación que os traballos seguen o seu curso. Xa sei, pero que me dixeste a mí que eu non teño que andar por aquí, non? As parcelas son do vecino, non é militar. Esa cousa é vecinal, nada de veciños.
A tensión reavivábase horas despois de que medio cento de veciños percorreran a zona co obxectivo de paralizar. Os nervios tamén afloraron ante a crítica desfeita en momentos como este ou este. A quen defendedes? A quen? Apuntan ademais que son numerosos os problemas que están a sufrir nas súas casas derivados dos traballos. Totalmente destrozados, porque se ven tiro de noite, se ven maniobras, queres abrir o portal, se che caen para dentro, para entre as pernas, mataron os animales, ou sea que aquí estamos ahora mesmo fatales. Unha desfeita natural, que isto é unha queda para os veciños e para todo o mundo. Estamos aquí mesmo xa na boca do lobo. Con todo, dende Abrilat aseguran que as obras se están a realizar dentro do recinto militar e non teñen nada que ver coa ampliación do perímetro de seguridade, pero os veciños de Salcedo pensan chegar onde faga falta coas súas protestas. Viñeron militares a pararnos e, bueno, tuvemos un enfrentamiento con eles, fomos arrinconando hacia o cuartel e meteron as máquinas dentro do cuartel e a xente o que comprobou con indignación o destrozo que están a facer. É dicir, a partir deste momento está claro de que o conflito se multiplica. O sea, hai unha indignación total e porque non nos esperábamos desde hai 8 días o destrozo que fixeron no monte. A partir de agora, os veciños de Salcedo farán garda no monte para impedir que continúen os traballos e preparan unha gran manifestación que terá lugar o próximo día 8 en Pontevedra. A policía impediu pola forza que varios centos de veciños achegaran ás portas de Abrilat en Figueirido. Os concentrados demandaban a retirada da ampliación da faixa de protección da instalación militar porque impón limitacións para reformar as súas vivendas e propiedades. E a rabia dos veciños afectados pola ampliación do perímetro de seguridade de Abrilat en Figueirido. Un forte cordón policial impedíalles achegar as portas da base militar, onde se celebraban os actos do Día da Inmaculada. Varios veciños resultaron contusionados na carga policial. Esta muller esvaecía pouco despois de recibir un golpe. Antes amosaba a súa indignación polos prexuizos que a nova norma de defensa lles acarrea nas súas propiedades. Nos están roubando, nos están matando a paus e nos estamos defendendo o noso, que non estamos facendo outra cousa. Nada máis que vimos a pedir o noso, que non nos deixen as casas dentro, nin as traídas de agua, nin nada. E nos están arrebatando todo canto temos. Vimos a reivindicar o que é noso, o que fai moitos anos nos están roubando os de Abrilat. Vimos a reivindicar o que é noso. Chegamos aquí nunha manifestación pacífica e recibimos paus. Os enfrontamentos prolongáronse por espazo dunha hora, pero os veciños aseguran que seguirán loitando para defender as súas vivendas e que a ampliación da área de seguridade obrigaralles a contar co permiso de defensa para obrar nas súas propiedades. Mira como me puxeron ese mastín que está aí, ese sinvergüenza que está aí. De vergonza! Tiñamos permiso, temos permiso para estar aquí. Aquí, o que pasa é que nos provocaron, nos están creando unha tensión enorme e aquí pode pasar algo e alguén ten que ser responsable. Pouco a pouco os ánimos foron calmándose e os veciños disolveron a concentración. E os veciños acabaron con contusións, entre eles esta muller que tivo que ser trasladada en ambulancia despois de recibir un golpe. Os tres partidos políticos da capital do Lérez piden calma e diálogo logo dos enfrontamentos entre os veciños da Abrilat e as forzas de seguridade. A ampliación do perímetro de seguridade que invade varias casas de afectados é o motivo deste conflito que, segundo os mandatarios, só se arranxa con paciencia. En todo caso que se negocie e tamén estamos un pouco á espera de que por parte do Ministerio de Defensa se chama o Concello a falar deste tema que ainda non o fixo. Os veciños pediríalles un pouco de paciencia, porque se realmente tuveran dúas entrevistas con dous altos cargos, tanto do Ministerio como do propio Exército, e polo que eles mesmos dixeron na prensa, de algún xeito están respostando as súas primeiras demandas. Eu creo que se vai a solucionar é que as casas e a línea, pois bueno, se vai a modificar. Pero o que pasa é que eu creo que como estamos en períodos electorales, pois temos un goberno que andan a cachetes entre eles, por decirlo de alguna maneira.
Os deputados do BNG no Parlamento Galego xa trasladaron unha serie de preguntas para que a Xunta lle pida explicacións ao Goberno Central respecto ao sucedido este luns en Figueirido. Boas tardes, señores, benvidos a este tempo de información local aquí na Galega sobre a comarca de Pontevedra. Os afectados polo perímetro de seguridade de Abrilat din que padecen problemas psicolóxicos polas obras que está a desenvolver o Ministerio preto das súas casas. Comentan que teñen todo o tempo do mundo para defenderse e acusan a defensa de enganalos. Os afectados polo perímetro de seguridade de Abrilat manifestáronse diante da Subdelegación de Defensa. Os veciños queren que no novo deseño as súas vivendas queden fora da franxa. Rodeados por numerosos policías, os voceiros entregaron por rexistro un escrito para reunirse co subdelegado de Defensa. Queremos levantar a dignidade para enfrentarnos a toda esta aberración que nos ven encima, dicir que nós o dixemos desde o primeiro día, non temos prisa, temos moito tempo, e o que sí, llevamos a deixar aos nosos fillos e aos nosos netos ese monte liberado totalmente. Eso que lle quede claro aos militares, aos políticos e a todos. E tamén quero dicir unha cousa, que os políticos de Pontevedra, concretamente os 3 partidos políticos, nos están decepcionando totalmente. Os afectados manteñen que coas obras dos terreos de adestramento que se están a desenvolver a lestora, os militares pretenden justificar a franxa de seguridade. Esta non será a última protesta, porque xa está prevista unha diante da subdelegación do Goberno. Vaise pedir que se reduzca, está previsto seca que veñan uns topógrafos para medir a zona e volver a facer un novo perímetro. Desde os veciños eu que lle transmitín foi a intranquilidade polo tema de que non sabemos o tempo que vai tardar eso, entonces, mentre nos seguiremos protestando, o sea, reivindicando. Os veciños de Salcedo presentaron ao Concello de Pontevedra un escrito para pedirlle ás administracións local e autonómica que clarifiquen a legalidade das obras que se desenvolven na Abrilat. Na base militar traballan para recrear unha aldea afgá que serva de preparación para os soldados. Os afectados do lugar queren que se aplique o mesmo baremo porque eles tamén queren facer reparacións nas casas. A defensa ten que informar ao Concello, ou en todo caso a Consellería correspondiente, de o que vai a facer, e estes a súa vez informar os veciños, e isto non se está a facer. O que quere dicir que o que está a facer é totalmente ilegal, e se está permitindo, claro, son obras que despois non teñen reversión, é dicir, o que se está facendo en Linomonte xa é irrecuperable. A concelleira de Urbanismo agardará precisar as súas declaracións porque descoñece os detalles deste tema, pero puntualizou o seguinte. O da distinta vara de medir, desde logo, non estou de acordo en absoluto, porque, por lo menos, desde que eu estou na responsabilidade de Concellería de Urbanismo, aquí se trata exactamente igual a todo o mundo. Os veciños de Salcedo insisten en que dende o 28 de marzo as obras que Abrilat está a realizar fainas nun terreo non urbanizable con protección forestal. Os de Salcedo volven denunciar os traballos que se acometen na Abrilat. Desta volta aseguran que as obras que se levan a cabo no Monte de Muimenta son ilegais, xa que se están a realizar nun terreo non urbanizable. Por iso, esta tarde, pretendían parar a construción. Con nocturnidade e alevosía, así denuncian os veciños de Salcedo que se están a realizar na Abrilat os traballos no Monte da Muimenta. Nesta zona construíse unha aldea afgá para adestramento dos soldados. Case un centenar de afectados reuníronse no lugar dos traballos coa intención de paralizalos, pero non lles foi posible, pois desta volta non había ninguén levantando este escenario de manobras. Nós pensamos que é ilegal de momento, que se fora legal estarían agora traballando, tendrían aquí policía, tendrían vallado, tendrían tal. Eles están facendo todo con nocturnidade e alevosía, é dicir, eles están facendo ilegalmente todo. Pero se aquí hai mamos, aquí hai yacimentos arqueológicos catalogados cunha protección de 500 metros e non lle fan nin caso. Os veciños de Salcedo e Figueirido din que hai que frear o dominio de Abrilat sobre os terreos e montes que sempre lles pertenceron e que se continúan ampliando as súas instalacións quedarán sen nada.
Aseguran que hoxe por hoxe dominan 3.000 hectáreas de terreo en que están incluídas as súas propiedades. Se tes un portal aberto, entranche polo portal para dentro da finca a facer maniobras. Dicen que é propiedade de ellos. Dicen que é propiedade deles. Noso, eso non é nada. Todo. As casas, fincas, as casas acreditadas cos cañonazos que botan, as traídas de agua que non las collen todas. Que queren? O enfrontamento dos veciños coa Abrilá é constante nos últimos tempos. Recruáronse dende que o Ministerio de Defensa ampliara a faixa de seguridade do cuartel de Figuirido. A franja de seguridade que queda eliminada, a orde ministerial eliminada, nos queremos as propiedades libres, tanto casas como leiras, e con respecto a isto que ubicaran outro sitio, porque entendíamos que estaban moi pegadas casas. Se chegaran a ese acordo, pois podíamos convivir máis ou menos como estuvemos. Os afectados preparan para o día 31 de maio unha gran manifestación na que van buscar o apoio de outros colectivos veciñais e sociais da comarca de Pontevedra. Rural de Pontevedra siempre han estado orgullosos de su monte y siempre lo han disfrutado, pero el problema ahora es que se sienten invadidos. Levantan sus persianas y lo que ven es esto. Aquí es donde los militares del Abrilat recrean situaciones de peligro a las que se pueden enfrentar en sus misiones por el mundo. Pero aquí también es donde viven cientos de vecinos que se ven en peligro al lado de su casa. A nosotros nos han echado varias veces. Sí. Cuando está la prensa tiene más cuidado, pero aquí estuvieron 200 geos protegiendo las obras. Esto ya es una propiedad privada. Una propiedad privada. De aquí para allá es una propiedad privada. Y nosotros, claro... Y aparte de propiedad privada, eso aquí es un camino público. Aquí tienen que pasar tractores para estas propiedades, para hacer todo tipo de trabajos. Y nosotros, cuando decíamos, oye, lleven esto para allá, 50 metros, o súbanlo para arriba 500, y no. Para ellos, el ejército, que tiene una base cercana, se está apropiando del monte. Desde hace poco el perímetro de seguridad se ha ampliado, y eso deja dentro decenas de casas. ¿Qué sucede? Que como eso es zona, parece ser, de seguridad, es zona militar, nosotros estamos obligados a convivir, y ellos andan por lo nuestro, nunca mejor dicho. Y nosotros no podemos mover una teja sin pedirle permiso a ellos, ni cortar un árbol, ni plantar un árbol. Mientras estamos grabando, en una zona en la que no hay ninguna prohibición de paso, llegan los militares. Vale, guapo, vale. Sácame mi ucú. Ucú, sácame. Hola. Si tú me haces una foto, yo tengo que hacértela a ti. Y tú mira la foto. Vale. Bajamos nuestra cámara, pero ellos siguen con la suya. Nos hacen fotos sin explicarnos para qué se usarán luego. En el Ministerio de Defensa, lo único que nos dicen y nos repiten es que no tienen nada que decirle a estos vecinos. Realmente es que estamos cerca de las casas, ¿eh? Ah, hombre, cerca de las casas, estamos ahí está. Ahí hay casas a 50 metros, a 25 metros. De lo que es la base original, o sea, la base que nosotros llamamos que sí, que está cerrada, está con una verja y que nosotros entendemos que de ahí para adelante no podemos pasar. Eso sí lo tenemos claro. Ahora, lo que es esto, aquí no hay ningún tipo de prohibición, no hay ningún tipo de nada. El monte nosotros consideramos que es nuestro de toda la vida y por lo tanto nos parece una barbaridad el que nos impidan andar por nuestro monte, acceder a nuestras fincas y hacer la vida que siempre hicimos aquí en cientos de años. Estamos muy cerquita de Pontevedra, en un lugar donde el monte y las casas se mezclan, donde hay vecinos que han querido mejorar su vivienda. Yo pedí permiso para, en fin, para tratar de arreglarla y tal, y dijeron que nada, que esto que estaba en zona de protección forestal, que aquí que no se podía hacer nada y tal. Todo, dije, bueno, lo dejé y fui, bueno, pues, sigo cuidando la finca y tal, pero ahí no le toca nada. Y el ejército mientras puede seguir construyendo. Otro ejemplo, la última chispa que ha saltado. Nos llevan a lo que será una recreación de una aldea afgana. Vemos una señal de tráfico que prohíbe el paso, pero... Esto es camino para propiedades, ahí arriba hay propiedades. Esos alcoholitos, de esos alcoholitos para adelante son propiedades. Los tienes cruzados las propiedades todas. Nos tapan las propiedades. Habéis convivido durante muchos años bien con Abrilat. ¿Por qué ahora? Aquí, por esto. Lo pusieron, hecho y lo hecho. Y listo. Te dicen, hay una franja de seguridad... Te la plantan un día, al otro día está la franja de seguridad y se acabó. Han desterrado todo, han arrasado todo y tiene un perímetro que llega hasta aquellos ocolitos. Allí hay cementación igual que aquí. Y aquí están trabajando unas 50 personas diarias a ritmo vertiginoso. Desde aquí entendemos muy bien la protesta de los vecinos. Aquello que vemos a 2 kilómetros es la base original. Es la base original. Allí está vallada con una valla metálica. Nosotros entendemos que eso allí, pues con ese territorio que
tiene una dimensión aproximadamente de 10 hectáreas, hemos convivido durante 40 años. El problema es que ahora, aquí con esto, desde aquí hasta allá, nosotros calculamos unas 150 hectáreas que están cogiendo de monte. Y están esparciendo, como veis, todo, y el monte llega hasta allá, hasta abajo, hasta aquella línea de alta tensión. Y entre el campo de tiro, el poblado ese que habéis comprobado, esto, más la base, pues es más de la mitad del monte. Estamos en un monte que ha perdido todos sus usos habituales. Yo por donde me llevo los animales. Que me lo expliquen. Yo pedí permiso para hacer en una propiedad que tengo que linda con el monte un galpón para meter las ovejas. Me dijeron que eso era impacto ambiental y que esto, que ni hablar, esto no me lo aprobaban. Esto no es impacto ambiental lo que hacen en este monte. Esto no tiene nombre. Lo peor es que nadie les explica nada. Ni Defensa, ni el Ayuntamiento de Pontevedra, nadie. Y nos dicen, a vosotros que si os escuchan, decirles que no nos vamos a callar. Queda hecho. Uma guerra pra dois que non faz tanto mal. Guerreiro e mercenario, teu honor e honorario, grande tradición, máis grande é meu honor. Medalla de desertor, diz a guerra non. Enquanto a terra arde, mandan os cobardes apagar o sol. Non é brincadeira, só sirva a bandeira deste meu. Ese é un monumento, ese é un monumento. Muy bien. Muy ben. No. Venga, por allí. Venga. Por allí no, eu vou por o meu camiño, vou por o meu, mira, teño a saída de agua salí, teño a saída de agua salí. Enquanto a terra arde, mandan os cobardes apagar o sol. Non é brincadeira, só sirva a bandeira deste meu amor. Enquanto a terra arde, mandan os cobardes apagar o sol. ¿Por qué lle colle? Por que lle colle? A cámara. Pero que pasou aí? A cámara. Que non a cámara. Isto non é unha aldea afgana, eu non estuve en Afganistán, non podo ter nin idea, pero se Afganistán é isto, pois casi tendríamos que emigrarnos para lá a buscar chollo, porque aquí a nós sí que nos deixan pues todo a monte, ¿no? Ahora mismo nos vamos a ir, nos más o menos cumplimos o objetivo. Esto no hai que no pare desde o momento que esta xente apoyen aquí para impedir que nos fagamos ningún tipo de impedimento adentro. Sabedes a cantidad de xente que teñen aí traballando. Aquí hai unha crisis económica e que hai xente que non ten para levar a boca un cacho de pan. E aquí se están tirando cos ladrillos, co cemento, con todo para xogar aos soldados. E a policía está... Espera, oye, por favor. ¿Me queréis amenazar? Para, coña. Y a policía está pidiendo aumento de sueldo, y no ya dan, pero aquí hai cartos, a fozar no monte, para destruir o monte, para acorralar os veciños fora de aquí, para que os fillos, os nosos fillos teñan que ir a Barcelona, a Vigo, a Coruña, a Bilbao, precisamente a buscar traballo donde non hai bases militares. Mira que paradoxa. Entonces esta xente xa estaba ben onde estaba, xa tiña suficiente, pois non lle chega e ven aquí. E agora, como dixen ali abaixo, chegará a Placeres porque a Franxa de Seguridade chega a Placeres, e chega a Fernández Ladreda, e chega a Bértola, e que se manteniza xente que aquí tiña que haber agora o doble. Esperamos no futuro que haixo o doble, ou 4 veces máis, porque todos estamos afectados.
Os montes veciñais en Mancomún existen en Galicia desde hai moitos séculos. Teñen sido estudados por historiadores para coñecer a súa orixe e a súa evolución. E os veciños tedes dereito a queixarvos, a protestar e a movervos, porque é evidente que os proxectos de defensa afectan negativamente ao valor das posibilidades futuras das vosas propiedades, afectan negativamente o desenvolvemento urbanístico da parroquia e afectan negativamente a calidade de vida dos veciños. E, sobre todo, expulsa definitivamente os veciños do monte e consolida a usurpación do monte de San Martiño, ese que era comunal e que era imprescriptible. Veciños, o monte é comunal, o monte é riqueza, o monte é vos. Ánimo todos.
Veciños de Salcedo e de Vilaboa opóñense á ampliación da área de seguridade do cuartel de Abrilat. En particularmente isto me parece un verdadeiro abuso total, un abuso total. Temos aquí as nosas casas e queren nos levar. Chega aquí e querense facer logo de baño de todo iso, porque o coñen por Salcedo, collen aí embaixo, collen isto todo, collen aí, por qué? Calquer queixa que observemos con respecto a este tema por parte dos militares que se metan coa xente vai a facer un efecto multiplicador. Como se pode minimizar eso? Detrás das casas, facendo recodos. Iso é un absurdo. Esta casa estaría a mitad dela dentro da zona de seguridade e a outra mitad fora. Estes alambres de espiño contan 300 metros para aquí. Un dereito constitucional e un dereito que é a libertad, que nos están coaccionando a libertad para podernos mover polo monte. Que teña casa irme aí a pé do monte e todos os días estou empinacrada, non hai día que non coma comida tranquila. Estamos aquí mismo xa na boca do lobo. E a rabia dos veciños afectados pola ampliación do perímetro de seguridade de Abrilat en Figueirido. Un forte cordón policial impedílles achegar as portas da base militar onde se celebraban os actos do Día da Inmaculada. ¡De vergonza! Tiñamos permiso, temos permiso para estar aquí. Aquí, lo que pasa es que nos provocaron, nos están creando una tensión enorme y aquí puede pasar algo y alguien tiene que ser responsable. Mira como me pusieron ese mastín que está aí, ese sinvergüenza que está aí. Chegamos aquí nunha manifestación pacífica e recibimos paus. Os veciños queren que no novo deseño as súas vivendas queden fora da franxa. Queremos levantar a dignidade para enfrentarnos a toda esta aberración que nos ven encima, dicir que nós, o dixemos desde o primeiro día, non temos prisa, temos moito tempo, e o que sí, llevamos a deixar aos nosos fillos e aos nosos netos, ese monte liberado totalmente. O que está facendo el Lino Monte xa é irrecuperable. Que se fora legal estarían ahora traballando, tendrían aquí policía, tendrían vallado, tendrían tal. Eles están facendo todo con nocturnidade e alevosía, é dicir, eles están facendo ilegalmente todo. Se tes un portal aberto, entranche polo portal para dentro da finca a facer maniobras. As casas secretadas co elbón, cos cañonazos que botan. Pero se aquí hai mamos, aquí hai yacimentos arqueológicos catalogados cunha protección de 500 metros e non lle fan nin caso, As traídas de agua que non las collen todas, que queren? Y ellos andan por lo nuestro, nunca mejor dicho. Y nosotros no podemos mover una teja sin pedirles permiso a ellos, ni cortar un árbol, ni plantar un árbol. Veciños, o monte é comunal, o monte é riqueza, o monte é voz.